O Concello de Ribeira amplía a súa oferta turística cunha nova proposta centrada no mar. Trátase de actividades de turismo mariñeiro que permitirán descubrir a ría dende unha perspectiva diferente. A iniciativa desenvolverase entre os meses de xullo e agosto en días concretos con saídas desde o Porto de Ribeira e a bordo dun barco bateeiro adaptado. Haberá dúas propostas, un roteiro dedicado ás artes de pesca no que os participantes coñecerán de preto o traballo do marisqueo, as nasas ou o cerco, e outro centrado na historia da conserva da salazón, percorrendo desde o mar os espazos que marcaron o pasado industrial da vila. Consideramos que, sendo un pobo mariñeiro, pois é importante poñer en valor todos os nosos recursos marisqueiros e as nosas artes de pesca. Estas rutas que imos presentar hoxe van a ser en días concretos, é un horario concreto de mañán e de tarde, e son unhas rutas, roteiros pola ría, que van a ter un contido explicativo que se fixo dentro do Departamento de Turismo, un contido que foi especificamente creado e personalizado para esta ruta. As actividades incluirán explicacións durante o percorrido e unha degustación a bordo. Ademais, quen o desexe poderá completar a experiencia cunha visita á lonxa e a unha fábrica de conservas. Dentro deste precio que, bueno, vai a poñerse a disposición, ou xa está, mellor dito, a disposición dentro dese precio público que se aprobou de 30 euros para adulto, de 0 a 12, 13 euros, pois é unha ruta que ten tamén unha degustación a bordo, aparte desa explicación de todas as artes de pesca, en este caso da ameixa, e que vai incluída en ese precio para degustar produto tamén local. Os grupos estarán limitados a 10 persoas e as inscricións poderán realizarse na Oficina Municipal de Información ao Consumidor. O obxectivo é ofrecer unha nova forma de achegarse ao patrimonio mariñeiro de Ribeira tanto para os visitantes como para a propia veciñanza. Son auténticos bateros restaurados y cuidados, totalmente respetando la sostenibilidad y respetando un turismo sostenible. Además, son embarcaciones accesibles, que se pueden acceder en silla de ruedas, tapadas, con toda la comodidad para cualquier persona que quiera disfrutar de esta ruta. Con esta proposta, o Concello busca diversificar a súa oferta de lecer durante o verán e poñer en valor o mar como un dos principais atractivos turísticos e identitarios do municipio.